nome da Asociación Cultural O Castro, quero comezar agradecendo, como sempre, a Maribel e a Gonzalo a cesión desta libraría, do espazo desta libraría de Cartabón, un espazo a reivindicar como cultura e como espazo tamén de liberdade de expresión, e que xa consideramos como a casa nosa na medida en que sempre nos dan a benvida para todo tipo de presentacións. Temos con nós a Xosé Carlos Solla Lago, que fará unha introdución da xeografía humana da Ulló, da que despois nos falará o autor. Solla nado en Vigo, pero con raíces na comarca do Ulló, concretamente a súa nai era de Cobres. E o seu pai tamén. Como digo, despois fará unha introducción a todo o relato que tamén no que fará fincapé o autor do libro que os presentamos, Memorias da Brétema, historias dunha bisbarra do Ulló, que é Alberte Blanco Casal, un home polifacético, ademais vímonos caracterizando por presentar sempre libros de mulleres e homes moi polifacéticos. El naceu en Cobres, en 1951, onde centra o seu labor de investigación, que hoxe presentamos en forma deste libro. É enxeñeiro técnico industrial e profesor numerario de tecnoloxía do IES de Verín, onde foi director. Foi fundador da Asociación Cultural Monterrey de Verín e do colectivo de animación cultural Foro Monterrey. Foi concelleiro nacionalista dende 1991 até 2005, sendo nos últimos 2 anos voceiro e tenente de alcalde de Verín. Foi director xeral de Montes da Consellería de Medio Rural entre os anos 2005 a 2009 e, en canto a libros, publicou a novela Arcadia, Os Gardiáns do Segredo, o compendio de relatos autobiográficos Telumbres de Lúa, o ensaio histórico O conflicto de intereses no Camiño de Ferro de Zamora a Ourense, aproximación histórica, a novela O Códice Esmeralda, que foi finalista ademais no 2015 do Premio Xerais, e colaborou na obra colectiva O Monte Galego, unha reflexión necesaria, que xa, ademais, no seu día foi presentada tamén pola Asociación Cultural O Castro en colaboración coa Comunidade de Montes de Candeán. Antes de ceder xa a palabra a Solla, eu simplemente un consello a respeito do Ulló, e é que non deixedes de visitar as Saíñas. As Saíñas é un sitio precioso, encantador, probablemente moitos de vos os coñezades, pero bueno, fondo de ría, unha tranquilidade, unha apacible, e ao triste que tendo aquí ao lado, pois moitas persoas de Vigo non a coñecen. Entón, hai que descubrir Galiza, en definitiva, que eu penso que é moi importante, non só a historia, a paisaxe e toda a nosa riqueza. Se máis, Olla, pois, cando queiras. Pois a mí me gusta falar de pé, non sei, será para explayarme mellor, ou mover os brazos. Paseando, si fai falta. Hai que romper un pouco os esquemas. A mí só me falta subir en globo, e estuve a punto de subir en globo. Entonces, Alfonso Irei, hai 5 anos tamén, me dixo, e por que non me presentas o libro? E dixo, pues, mira, hai outra faceta, e a mí, agora que estou no paro, me das un traballo. E efectivamente, e foi nun lugar que lamento moito, que a semana pasada desaparecera, que era a librería Andé. Entonces, eu quixera empezar esta pequena intervención unha homenaxe a todas as persoas que Gonzalo e que estades aquí ao pé do cañón nestas librerías, que son un foco de cultura, un foco de oxígeno para distintas entidades, como neste caso hoxe a Asociación O Castro, que pode facer esta presentación do libro. Eu, a semana pasada, me fun a despedir desos 2 irmáns entrañables que estaban facendo unha gran labor cultural en outra parte de Vigo, e a Xaime e a Concha, non?
lle comentei, lle dixen, bueno, menos mal, despois de outro día que tivemos aquí a homenaxe, estaba abarrotado de amigos e amigas de todo tipo da cidade, como era lóxico, e el con bo humor me dixo, no, xa sabemos que en este país os funerales sempre son masivos, no? Con ese sarcasmo que afortunadamente temos os galegos e as galegas, que nos sirve para escudarnos e non someternos a esa triste e dura realidade de que temos o enemigo na casa, que nos están roubando este país, desgraciadamente, e non sei, algún día despertaremos deste sono, desta pesadelo, non sei como chamarlle, unha tragedia. Entonces, hai unhas semanas aquí o afillado da miña tía, porque todo isto hai que dicirlo, porque eu hai 20 e tantos anos, non sei se 30, na Coruña, creo, nun evento destos políticos subversivos, me di, e que tal a tua tía, que é a miña madriña? E me enterei que nos cousas da sociedade que a veces nos dispersamos todos e descoñecemos moitas cuestións persoais e políticas, non? E de todo tipo. Entonces, para min, este libro é un descubrimento de conversa, sobre todo coa miña nai, porque a miña nai era moi conversadora. Meu pai tamén hai pasaxes moi interesantes. Entón, para min, este libro me vai a volver a ter que pisar outra vez moito Cobres, porque, por razóns da vida, pois, meu pai era de San Adrián de Cobres, e como a miña nai. Meu pai era do barrio de Santerdán, onde está o Peirao. E miña nai era o barrio de Curra. E se coñeceron, claro, ali, todo eso, era un mundo rural. Eu cando era pequeno ia ahora ver como é San Adrián, e unha cousa, e dices ti, que cambian as cousas, en uns aspectos para ben e en outros para mal. E cando se casaron, a miña irmán naceu ali, e eu tiña todos os papeles para nacer en Brasil. Porque o digo por os papeles, porque meu pai, como non había expectativas laborais, como outros que se foron, a irmán maior de meu pai xa se marchara para Brasil, e entón meu pai xa tiña todos os papeleos para ir para Brasil, o sea que hoxe podería, non sei, estar en Brasil ou ser un retornado de Brasil, non? A súa vez, outra irmán de meu pai marchou para Uruguai, para Montevideo, sigue, afortunadamente, aínda vive, e teño ali un curmán, que afortunadamente el ven, eu non lle devolvo a visita. Entón, eso que conforma, non? Todo un universo de vivencias. O libro, se o mercades, se o levades para casa, os ides a dar conta de que é un retrato dunha zona xeográfica pequena, unha parte do Morrazo, que vai desde a Ponterrande hasta o final da ría, o que son Cobres, as dúas parroquias de San Adrián de Cobres, Santa Cristina, e está perfectamente estruturado, aspectos históricos, estamos xa falando do século XVII, XVIII, XIX, fai moita documentación, o papel da igrexa, na retoral, hai unha retoral impresionante que habla de turismo rural en San Adrián de Cobres, que reflexa como cando vamos por aí e vemos o poder da igrexa, a arquitectura que reflexa un poder e como dominaban os labregos, os pagos, tanto en metálico como
como en mercancías do campo, todo eso. E logo, ali, eso, tuve a sorte, de pequeno, de observar como se facían os barcos pesqueiros e de outro tipo, pero sobre todo pesqueiros de vanguardia de madeira. Había varios asteleiros, pero había un, claro, eu pequeno, con menos de 10 anos, miraba que meu pai, eu nací en Beiramar, onde agora está o auditorio de a rúa Jacinto Benavente, o que Marqués de Valterra, aí era a zona de campos, había moitos chalés da burguesía, que logo, burguesía de Vigo, sobre todo armadores, que marcharon para Canido, posteriormente, non? Entón eu convivía ali nese mundo, todo eso, e había un bar que se chamaba Bar Argibal, onde iba meu pai a tomar a chiquita con os amigos e todo eso, e viña un señor que era de San Adrián de Cobres, que se chamaba Paco o Anano. Era un señor anano, pequeno, todo traseado, nun Renault 4x4, efectivamente. Ven aquí as mans. E claro, eu miraba a meu pai que soltaba a ese señor que era un armador, un empresario, que facía barcos, que fora un señor que estudiara en peritos, o prestixio que tiña peritos, o famoso destornillo. Entonces, para que viremos que un neno, cando é pequeno, observa, e logo, cando se vai maior, cavila. E entonces, dicía, que respeto se teñen os dous. O meu pai que era alto para a época, un señor casi da miña estatura para aquela época, e un señor así, pequeniño, todo traxeado, e ali estaban falando dos seus asuntos dos barcos, porque meu pai non explicara que se salvou de marcharse, entre comillas, de Brasil, porque atuvo traballo en Vigo, un señor que era un armador que tiña dous barcos que eran moi semellantes a esos, que hasta, non sei, teño que averiguar a ver onde se construíron, porque teñen unha semellanza co Circe. Eu me acordaba do Circe, un dos barcos que el logo se meteu no... Entón, a mí, era pequeno, pero meu pai conversaba, logo dicía, este Paquiño, así unha de dicir, se está metendo en cousas que non domina, non? Porque meu pai era o que en términos mariñeiros é chaboleiro. Chaboleiro é o mariñeiro en terra, o home que unha vez que os barcos veñen do mar, naquele caso eran dous barcos que iban ao Gran Sol, e entonces cando viñan ao Berbés a descargar o pis, logo había unha plantilla da empresa que se fai cargo do barco en todos os elementos, tanto de descarga como de arranchar o barco, e suministros, etc. Todo. Entonces era un... Ahora se perdeu, como se perden moitos conceptos, pero os que son de ambiente mariñeiro saben perfectamente o que é chaboleiro. Bueno, eso é unha pincelada que te motiva, non? Que ves... E logo todos os topónimos que miña nai me decía, porque afortunadamente esa riqueza de topónimos que temos no noso país, que non sei se é o 40% dos topónimos do Estado español, cando lle dices 50 ou 50, entonces en Cobres creo que xa hai como toda Castilla e León, porque lle chamamos a todo, e ahora que ando moito pola zona de Monterrey, Agudiña, Sanave, por aí, que a nosa Galiza que se estende hacia Lubián, Sanave e todo eso, que dá gusto como falan galego por aí e defenden a nosa cultura, pois é outro motivo de lembranza e de agarimo, non? De todo ese traballo que eu xa digo, este libro son moitos anos. Eu supoño que
Algúns, sí. Supoño que polo menos gustaría telo impreso hai 3 anos, Sí. para que teu pai Sí, podera polo menos coller na man. Sí. Ainda que supoño que este libro O temos falado. efectivamente. O mesmo me pasa a min 10 anos antes, Claro. para coa miña nai, sobre todo, o meu pai se morreu no 91. Entonces son cuestións, quero enlazaros a cuestión sentimental co do país, non? Logo hai un apartado que podo decir de memoria histórica, os carrapuchos. Eu sentía, miña nai sempre, os famosos carrapuchos, ese apodo, esa denominación que non era, como comentábamos antes, ¿no?, de Xesús do Cagallo. Mesmo decíame miña nai, non había ningún peyorativo, ni non, si era as denominacións que dominaban e siguen dominando nos clans familiares, no rural e todo eso. Outra cuestión que descubrí, non hai moitos anos no anterior libriño que sacaras, é que meu tío Castor, que era pintor nese hosteleiro do Paco o Enano, a mí me chamaba a atención cando iba con meus pais de pequeno, así que era un sábado, un domingo, Castor sempre tiña as mans cheas de pintura. E efectivamente o que dices aí, o que plasmas aí, que era o pintor do hosteleiro, o sea, debía de facer xornadas maratonianas, mañán, tarde, noite, o que faga falta. E resulta que aparte era patrón, piloto dunha lancha, que logo se explicará esa lancha, e non sei se esa ou así, foi esa, unha viaxe que fixo a illa de San Simón. E eu, para non extenderme, porque non quería eu acaparar a atención aquí do escritor, do afamado escritor, e rematar con que se remata o libro, unha loita moi contemporánea, a da autopista, que foi moi dura, moi agresiva, moi traumática, levou casas e posesións centenarias, e prácticamente as miñas dúas aboas casi lle leva a autopista, porque en lugar de facer o trazado máis a montaña, facer outro tipo, pois cruzou todo a parroquia e fixo uns estragos tremendos. A miña aboa paterna, Santerdán, se salvou a casa polos pelos, pero levou toda a zona de maceiras, facía sidra a muller, toda orgullosa, levou. Pero a aboa de miña nai, iso foi unha desfeita, tanto así que tuveron que facer a casa ao pé da carretera. Claro, me acordo de ver a imaxe de miña aboa, que naceu ali e todo, iso é traumático, non? Pero as loitas que se fixeron, pois, aqueles anos, propiciaron que en Santa Cristina de Cobres, na fronteira entre as dúas parroquias, en Río Maior, tiñan pensado facer un aterramento para vencer o desnivel, a vaguada esa, por un tubo, e xa está. E gracias á loita fixeron un viaduto. Se algún día pasades por ali, ver ali, iso é unha loita, xente como Alberti e outra xente moza que xa estaban nos principios de organización do nacionalismo. E non sei se me queda algún detalle, había tantos e tantos, porque aí hai reflexado moitas cousas, pero é unha radiografía xeográfica limitada, pero extensiva a todo o país. O que pasou, a represión do 36, que se cebou unha familia aquí de Alberti, acabaron 3 ou 4, non? Pamplona, sabedes que queda lonxe daquela,
na prisión estuveron 3 anos, non? Aproximadamente. máis. 4 anos ali na prisión e se salvaron. Tuveron suerte tamén, a pesar de todo. E esa, digamos... E claro, este libro é unha reparación dese silencio que ocorreu en todas as familias. Prácticamente estábamos rondando os 20 anos e non nos falaban de nada. Había un medo sepulcral, unha prevención e todo eso enorme. Entón, estamos rendo a tira de persoas, unha cantidad de información que eso pois eso é moi duro e deberá de estar plasmado en documentos, porque a historia que non se plasma no papel non existe. Entonces, eu creo que este libro ten unha importancia vital. Eu felicítote por este traballo, que sei que hai moito traballo, moito andar en riba da xente, dos veciños, dos familiares, dos amigos, das institucións, porque ao final está todas as visitas a institucións, a arquivos. Eso é un traballo complicado. Se cepillaron tamén moitos documentos nos concellos, nas igrexas e todo para... Entonces é difícil rescatar a memoria, pero afortunadamente hai casos destes e eu ogallá houberan moitos máis nos próximos anos e a ver si lugares como esto sobreviven. Por iso fago unha chamada de atención a todo o mundo de que estes lugares de cultura, como son as librerías, que hai moitas, están facendo unha gran labor, e eu creo que alguna desaparece e non fixemos todo o que había que facer, porque eu creo que a librería Andel, se estuvo nas alturas de circunstancias, non desaparece. A súa desaparición non sería unha realidade. Pero bueno, confiemos, seguimos por moitos anos en este lugar, e máis nada. Moitas gracias. Bueno, agradecer antes de nada pois a librería Cardón ofrecer este local para poder facer esta presentación, por suposto a Elsa por ter a amabilidade tamén de iniciar este acto, a Xosé Carlos, pois veciño, casi familiar, amigo, compañeiro, camarada, a todos os asistentes, non, a esta presentación en este momento. Moitísimas gracias a todos. Ben, como decían os que me precederon, pois un libro destas características pois é saldar unha débeda cos devancellos, non? E coa historia e coa xente comprometida que pasa a ser anónima, pois nunha porcentaxe elevadísima, non? Porque só se escribe fundamentalmente pois sobre persoas que teñen certa relevancia política, institucional, non? Ou histórica por feitos que trascenden obviamente o ámbito local. Pero se un se mergulla pois na realidade das parroquias, hai unha historia riquísima, non? Que demostra que hai moito protagonista da historia dos cambios que seguramente contribuíron nun grado moi importante e, sin embargo, pois a historia, digamos, escrita non se acorda desa xente, non? Solamente hai unha historia oral que permanece hasta que, digamos, as testemunhas sobreviven, non? Hasta que viven, non? Hasta que morren, porque unha vez que desaparece esa historia que non ten, digamos, unha transmisión escrita, desaparece como se nunca tivese existido, non? Foi sorprendente porque este libro xurde porque nunha reunión familiar aparece unha fotografía dun tataravó meu, moi coñecido, unha persoa moi coñecida, que era da outra parte do Branco, Taxán Branco, que era unha persoa moi relevante no fondo da ría, pois entre finais do século XIX e principios do século XX, un armador, prestamista, negociante, empresario, tío moi polifacético, non?
contrario totalmente a esta outra familia dos carrapuchos que eran de esquerdas e era outra familia diferente, non? Que ao final xuntámonos as dúas ramas, non? Esa fotografía pois fixo que me preocupase, xa non vou a intentar investigar a ver quen é esta xente, non? E o asombroso é que aparece unha parte dunha historia vinculada a este Xan Branco pois no diario El Sol de Madrid, buscando nas hemerotecas digitais, que a ventaxa que ten a nosa época entre multitud de maldades que hai, non? Nesta é que efectivamente a tecnoloxía permítenos chegar a un montón de información que hai pois unhas décadas sería prácticamente imposible, terías que viaxar constantemente pois aos lugares onde están depositados os materiais, non? E é curiosamente que sentado na túa casa pois podes acceder, empezas a mirar por Xan Branco por casualidade e de repente aparece no diario El Sol pois meu tataravó, non? Pois implicado nunha historia da Primeira Guerra Mundial, implicado en Vigo, non? Unha historia que nace en Vigo porque fala pois de que hai unha fuga de 30 alemáns que estaban de barcos que estaban en cuarentena na ría de Vigo en plena Guerra Mundial. España, obviamente, estatuto de neutralidade, obviamente totalmente hipócrita porque estaba o Estado español, o goberno español estaba colaborando cos aliados, conculcando claramente o seu estatus a conta de toda esa conculcación. Obviamente os alemáns bombardearon canto barco había e botaron a pique infinidade deles. Como meu avó, meu tataravó, pois viu unha oportunidade de facer un negocio con esta xente que se quería marchar porque estaban a ter unha contraofensiva pois xa ao finais da Primeira Guerra Mundial. Xa estaba pois o Imperio Alemán bastante agónico e estaban marineiros e aquí había un montón de barcos que estaban en cuarentena, non? Entón axudou, estos propuxeron un negocio, a este facilitou un balandro e uns submarinos ao oeste das Cíes recolleron esta xente, non? Eso, pois, pudose saber que na familia non se contou nunca nada deso, é un episodio moi importante, non? E ese episodio pois aparece de casualidade pois a raíz desta investigación e desta fotografía. Bueno, e logo, buscando máis, fume mergullada hasta onde pude, non? Entón, obviamente, outro episodio moi interesante foi que unha gran parte da documentación que hai sobre as parroquias está obviamente depositada nos arquivos da Igrexa, non? Na arquidiócese de... Nos pertenecemos na parte de Cobres á arquidiócese de Compostela. E eu fui a Compostela varias veces, a San Martiño Pinario, para investigar sobre unha serie de cousas, pero, bueno, os libros están en unhas condicións bastante precarias, non? Porque son libros que se recolleron das parroquias, se choveu encima deles, pero depois hai unha prevención por parte da Iglesia pois para acceder a determinado tipo de documentación, non? Ao final, pois, quería averiguar algunhas cousas e tuve que recurrir ao arzobispo directamente porque o principal opositor, non? A que investigase algunhas cousas era o propio arquiveiro, non? O que é increíble, non? O propio arquiveiro pois estaba interesado, guardaba digamos, os documentos como se fora da súa propia propiedade, seguramente con boa intención, que non quería que se estropease. O problema é que para que sirve un documento que non se estropea sin ninguén o coñece, non? Home, digitalice usted os documentos ou dé algún tipo de alternativa, non diga que non se pode facer hasta que se digitalice, dentro de 30 anos non ten sentido. E tuve que recurrir pois ao propio arcebispo que, pois nun acto de xenerosidade ou de iluminación, pois dixo, bueno, pois veña usted, incluso me chamou por teléfono móvil, dixo, veña usted aquí e tal, e ainda indo ao arquivo outra vez de novo, ainda o arquiveiro resistíase, e dixo, pero, claro, se digo jefe, dixo ele, se eu digo xefe, non, digo xefe, mas quero isto, e hasta o último minuto estuvo poñendo pegas, e dixo, non me vou de aquí sin que esa documento, non me vou. Entón, bueno, quero decir que algunhas veces investigar é bastante complicado, non? Primeiro porque a Iglesia é moi celosa, logo, evidentemente, tamén depende de quen sexa o que vai a investigar, porque eles averiguan e teñen unha información como hacía de todo o mundo que vai ali, é dicir, a tío que pisa ali saben perfectamente quen é, non? E se é algo que cheira así, que é un tío un pouco rojillo e tal, pois evidentemente poñenlle todas as pegas do mundo, non? Isto fala a favor do arcebispo porque ao final, por encima deses prexuizos, pois logrou vencer e ao final, pois, efectivamente, esa documentación por un lado ou por outro vai a sair e, bueno, pois contribuiu, digamos que o libro pois é unha historia que aínda que está un marco xeográfico moi concreto que é o fondo da ría, antiguamente coñecido como a Bisbarra do Ulló, precisamente polas salinas que había na zona do fondo, que xestionaban os xesuítas e que era moi importante, había un gran comercio. Esa
ese Ulló, que era a zona que se coñecía mismo no fondo total, doulle tamén a ensenada de San Simón, doulle tamén ese nome. De feito, na batalla de Rande falase da bisbarra do Ulló, o sea, na ensenada do Ulló, e non se fala de San Simón. Falase da illa, pero non da ensenada como de San Simón. En definitiva, a cuestión é que investigando despois incluso como era a vida parroquial no século XVIII, por exemplo, en plena, en unha época evidentemente absolutista, onde prácticamente non hai partidos, onde a vida social está moi restringida ás elites locais, aos caciques e obviamente aos señores, e sobre todo a Iglesia como un poder unímodo. É moi interesante como se comporta, porque as parroquias tiñan unha vida moi rica, e o caso de Cobres é un exemplo, aquí estudiei eu, pero isto podía ser extrapolable a outras parroquias, seguramente con seus matices, supoño que habría os seus homes e mulleres coas características moi concretas de cada zona, pero que debería ser un comportamento similar. E a vida parroquial era moi rica, no sentido de que había, o XVIII é un século peculiar, onde hai un salto demográfico moi importante entre a primeira parte do século e o último, hai un salto demográfico importantísimo e un desenvolvemento económico enorme. Para mí é un século bastante armónico, dentro da estrutura obviamente absolutista e feudal en moitos aspectos desa época, pero moi interesante porque se demostra o catastro da Ensenada dá unha información dunha sociedade moi atarefada, xente traballando no campo, xente traballando na pesca, no pasexe marítimo, e xente moi interesada, por exemplo, en reivindicar o tema dos trabucos, é dicir, que moi preocupados por non pagar máis do que tiñan que pagar. E como é curioso que a Iglesia, que obviamente era outro dos grandes, evidentemente, dos grandes receptores de trabucos, de impostos, a través das alcabalas, dos distintos sistemas que tiña de recaudación, desviaba sempre, se quería garantizar a súa seguridade, é dicir, que as entradas que recibía dos seus fregueses estuveren sempre garantidas e que se había que reclamar algo, el desviábos moi civilinamente cara, digamos, o rei ou cara outros señores que podían compartir trabucos tamén na zona. E nunha destas reivindicacións dixolle que axudou para que se fosen a Santiago a protestar por este tema. É moi interesante ver como se organizaban os veciños para resolver problemas e como, ademais de organizarse para resolver problemas de todo tipo, de convivencia, sobre extremas, sobre, digamos, lugares comuns de pastizais, de pastoreo, tiñan unha, digamos, unha mentalidade avanzada como para deixar constancia mediante, digamos, actas de constitución dunha asamblea ou dunha decisión comunal, de tal maneira que o notario correspondente, que tamén estaba naquela altura, un notario de tipo parroquial ou de tipo comarcal ou de bisbarra, compartíase con Marín, con Pontevedra, e incluso había notarios propiamente na parroquia. Se levantaba unha acta, e esas actas están depositadas nos protocolos, e é moi interesante ver que acordaban e como iso era unha carta, digamos, como unha especie de foro. É dicir, o que ali se acordaba iba a misa. E había que cumplir, e además metía multas en base a ese acordo. E levantaba unha acta e, obviamente, creíste, no século XVIII, Cobres, que é un sitio aí deixado da man de Deus, pois había unha sociedade viva e totalmente consciente de que había cousas que facer e que había que resolver e que eso implicaba a toda a comunidade. Entón, todo este tipo de cuestións danos unha idea do país totalmente diferente da historia oficial, onde todo eso se ubica nas 7 capitais históricas de Galiza e o resto do país non existía, é como se foran, digamos, seres absolutamente zombis, que vivían aí pero que non sabían o que facían. É totalmente erróneo. Creo que esa imaxe que eu descubrí a partir deste estudio de que Galiza, evidentemente, era un país moi vivo, con as súas características específicas de cada lugar, pero cunha viveza e cunha conciencia de que había que loitar e que había que resolver os problemas, que é unha ensinanza permanente incluso para a nosa época, porque en épocas tan distantes e tan complicadas desde o punto de vista social como pode ser o absolutismo, que en realidade, aínda que teóricamente non era un sistema estritamente total, era feudal, digamos, na práctica, porque os señores impoñían
digamos, o seu estatus aos seus fregueses, sobre todo a Iglesia, pois con esas limitacións, como xogaban con inteligencia, apoiándose incluso nos poderes que existían para utilizar un poder contra aquel outro si eso podía resolver o problema de fondo. Por lo tanto, é moi interesante mergullarse neste tipo de estudos, non para facer cuestións sexudas de monográficos para a universidade, para universitarios, sino en facer, digamos, investigación para o povo, para que a xente lea que é moi importante moverse e que todo non facer nada é realmente un suicidio, non? E este libro, pois, para min foi moi ilustrativo, non solamente entón o que fixen foi nunha historia clásica dos cobres, senón chamo de historias porque o que fago é recoller episodios, non? Do século XVI, pero cousas moi xa, como por exemplo, mento aí pois unha denuncia dunha muller que foi violada no século XVI e o seu asunto chegou hasta as altas instancias da Igrexa e tamén supoño que dos xulgados que pudera haber nesa época de outro tipo, e se deixa constancia pois da loita desa muller por defender a súa honorabilidade, non? No século XVI, é dicir, que estamos falando dunha época terrible, non? É dicir, unha muller violada e con nome e apelidos do violador. Por lo tanto, é realmente moi interesante ver que estamos diante dunha sociedade moi viva, non? É moi reivindicativa. E logo o que fixen foi ir sacando pois, elementos históricos recollidos sobre todo nos protocolos, porque os protocolos notariais son unha fonte de información, como decía Iras Roel, non? Absolutamente increíble. É dicir, podes trazar o comportamento dunha época, ou por lo menos dun colectivo, non? Non solamente das persoas implicadas, sino que che dá unha idea de como eran as costumes e como se movía a sociedade nunha época determinada, non? Simplemente con unha acta notarial, non? Dun acordo. Ou como os veciños se reivindicaban, por exemplo, pois no século xa XIX, cando xa empezou o Estado liberal, pois creando os novos concellos, as novas provincias, a nova división administrativa, obviamente a imaxen e semellanza pois do que era a España, pois obviamente centralista, xacobina, pois a xente reivindicaba pois a autonomía parroquial, non? O de bisbarra. E no século XIX, despois da invasión napoleónica coa primeira constitución de 1812, pois Cobres foi un concello independente, igual que outros múltiples aquí, pois Lavadores, Teis, etc., que eran concellos independentes, non? E aí descubrín, pois, tamén un antigo familiar meu, foi un dos que se involucrou, pois, en reivindicar diante do gobernador civil, pois, a mediados do século XIX, pois, que cando xa se fixo a división, isto despois, moito despois, ou de décadas despois da invasión napoleónica, cando xa se levou á práctica xa a constitución das provincias, as diputacións provinciales, é dicir, xa en plena época liberal, pois ali acordaron en Río Maior, nunha asamblea veciñal dos cabezas de familia naquela altura, pois votar a favor de constituirse San Adrián de Estero, que é Cobres en realidade, que son dúas parroquias, pois nunha parroquia, nun concello, para defender mellor os seus dereitos. Evidentemente, isto non prosperou, e ao final acabou integrado, lóxicamente, en Vilaboa, porque, bueno, coa estrutura que había, o normal sería que se volvera, digamos, a época sueva, é dicir, que o parroquial de Suevoro, que falaba das parroquias, que non eran as parroquias que nos coñecemos agora, sí que era o modelo, era ese tipo, pero eran parroquias moito de superficie dunha, por exemplo, todo Morrazo era unha parroquia, non? O Morracho era unha parroquia sueva, todo Morrazo. O outro día, cando estuve presentando en Moaña, pois decía que non sería mala idea que para a fórmula territorial do país, que evidentemente non pode ser unha parroquia, porque isto sería un caos, pero sí recuperar en certa medida o criterio dos suevos, que era un pobo moi inteligente, que durou o seu reino pois o tempo suficiente como para marcarnos de por vida os galegos, que recuperaron un pouco esa estrutura territorial, porque estaba basada na propia estrutura do territorio do país, non? E era non a parroquia como a coñecemos hoxe, sino esa bisbarra natural que obviamente se podría dar unha solución específica, como fixeron os cataláns, pois coa súa estrutura, digamos, tamén territorial, e que aquí o que se quere meter son comarcas que non responden, ao mellor, moitas veces ese tipo de
situación é que tamén o que si é certo é que de non ter feito isto no seu momento, que era, por exemplo, o século XIX, que aí houvese unha alternativa de outro tipo, pois evidentemente o que fixeron foi deslavazar bastante, digamos, a estrutura territorial do país. En definitiva, que a historia buscando, buceando, mergullándonos nas bibliotecas, nos arquivos, onde hai muitísima información sin sistematizar, pero que demostra que hai unha gran riqueza para moitos investigadores, pois podes darlle un matiz moito máis rico e moito máis interesante pois ao que é a historia que nos coñecemos do noso país, que é moi de sete capitales ou dunhas cidades moi concretas, que ten a súa importancia, que é moi relevante, pero que é incompleta, absolutamente, en canto que parece que o resto do país non existía. E isto podese facer tanto no século XIII, no século XVII, no XVIII, no XIX, no XX. Xa dando outro salto así no tempo, outra das cuestións que tamén me marcaron bastante cando fixen a investigación foi a historia dos meus tíos avós, que facían antes os carrapuchos, que era unha familia comprometida de esquerdas, de mariñeiros, fundamentalmente carpinteiros navais, que traballaban aquí en Vigo, na zona da Rioxa, na zona de Ideteis, e que tiñan unha conciencia desde logo extraordinaria para esa época. Estamos falando tanto dos primeiros anos do século XX, pero fundamentalmente na época de Primo de Rivera, incluso en plena dictadura, lograron constituir, naquele momento no Partido Socialista, o sindicato a UGT, que estaba distribuído entre os anarquistas, un lado, controlaban o mar, eles controlaban a Carpinteira de Rivera, controlaba a UGT, e fixeron un traballo moi interesante, porque o curioso era que a xente de esquerda naquela época, falo de Primo de Rivera, a época de Primo de Rivera, anos 20, e na época da República, era unha esquerda ideolóxica, pero ao mesmo tempo moi práctica, no sentido de que se facía falta unha escola, eles traballaban como o Estado non existía, ainda hoxe non existe, para o que nos interesa, pois obviamente que facía falta unha escola. Ali Moyano decía unha escola por cada 500 nenos, en absoluto, non? Entón, eles o que fixeron foi, de forma comunitaria, fomentar a creación dunha escola que construíron no Ribeiro, que é nunha zona intermedia da parroquia, para os nenos. É dicir, era unha alternativa de esquerda, pero demostrando, ademais, na súa xestión comunal, de tal maneira que tiñan prácticamente a totalidade dos veciños estaban implicados, tanto no sindicato como no partido, e esencialmente nas sociedades agrarias, porque as sociedades agrarias nesa época, e é curioso como eles controlaban, estaban todos os carrapuchos, ou estaban de presidente, de secretario ou de tesoreiro de todas as sociedades, eran os máis dinámicos, e incluso participaban a nivel intermunicipal, tamén que era representante na asamblea que había aquí en Vigo en Lavadores, tamén estaba un dos meus tíos. É dicir, que xente moi comprometida e de carácter práctico, é dicir, a política entendían como unha cuestión práctica e colectiva, de tal maneira que todo o facían de acordo, obviamente, mediante asambleas democráticas, era o seu funcionamento, que acordamos, necesitamos facer isto, facémolo, vamos a tirar adiante. E logo, depois, obviamente, tamén se organizaban, cando eran as eleccións, para tamén votar os seus candidatos. Ali pasaron Castelao, pasou todos os líderes daquela época, pasaron por esa zona. E esta xente chegou hasta, claro, a dar a última testemunha, cando xa, na Revolución do 34, o Partido Socialista daquela, con Largo Caballero á cabeza, decidiu facer unha pequena revolución e votar fora a dereita, seguindo un pouco a imaxe de Rusia, da Revolución Rusa. A Revolución do 34 permaneceu un pouco en Asturias, pero en Madrid fracasou prácticamente o primeiro día, e a eles encargaranlle ir tomar o Ciro de Figueiredo. Entonces, con unha escopeta, un lafuxé destos que disparaba un balín e caía aos 3 metros, porque non tiña... Esta era unha cuestión romántica, é dicir, realmente para facer, se isto temos aquí un Bertolucci, ou un Visconti, que retratou tamén esa sociedade italiana, desa época. Aquí era interesante facer unha película sobre esta xente, porque era unha xente que tiña moi consciente da realidade, pero ao mesmo tempo era xente moi nova, de 20 e tantos anos, porque estos tiñan 25 ou 26 anos en esa época. Esta xente, dixeronlle, oi, tendes que ir a tomar o Ciro de Figueiredo, tendes ali un par de soldados de contactos, algún coronel, non sei que, alá se foron, hasta que alguén lle dixo, mira, isto fracasou en Madrid, tendes que volver para casa.
Entón, de paso que volvían para casa, cortaron uns árboles na regaduxa, atrancaron ali, outros atrancaron na zona para crear, pois depois se montou unha represión bastante dura, non? E o curioso é que isto non o sabía ninguén na familia, contou o meu tío cando morreu Franco, non? Que cando dixo, bueno, agora podo falar, voulle contar a este, e de feito eu tiña que publicar parte de alguna destas historias na nosa terra, cando aquel periódico semanal que había, debido a que faltaba cousas, naquela eu dedicábame a outras cuestións, estaba moito máis activo na política, non me tiña tempo para escribir, non? E ao final, pois, isto foise demorando muitísimo, pero el contárame todas estas historias aí. E finalmente, non, a cuestión máis interesante é que esta xente, non, na guerra, cando foi o golpe de Estado fascista, foi realmente unha traxedia para moitísima xente, non? Unha traxedia, morte, asesinato, represión, e eles ao principio non eran moi conscientes do que estaba ocurrindo, non? Pero despois xa, cando empezaron a ter noticia de que algúns compañeros e camaradas foran paseados, algúns fusilados, etc., non? Empezaron a tomar conciencia de que estaban metidos nun follón e xa estaban detidos no que nós lle chamamos o Lazareto, que é ella de San Simón. Salváranse de milagro, porque estos estaban xa sentenciados pola Falanxe e polo exército fascista, querían pasealos, e a Garda Civil de Moaña salvoules a vida porque os detuvo antes de que foran a pasealos, non? E no libro conto como se foron salvando de forma milagrosa, non? Entre aspas, pois dunha serie de paseos e incluso de linchamento por parte dos fascistas de Pontevedra cando estaban detidos na escola normal, na escola de magisterio naquela época, ou cando os fixeron pois tamén parar pois cando iban a facer unha declaración a Pontevedra no medio do camiño pois os gardas de asalto, non? En definitiva, é unha historia de persoas que xa empezaron a cheirar que aquilo iba moi mal. E cando lles propuxeron cambiar de chaqueta, porque eran persoas espabiladas e que tiñan unha capacidade de liderazgo importante, pois eles negaron, dixeron, nós somos republicanos, o sea que non sigas por aí. É dicir, que ainda a costa de que podían ser fusilados ou paseados, non renunciaron ao seu ideario. Esa tamén é outra testemunha moi interesante, porque significa que a pesar de que o ser humano pois é débil, pode ter un montón de contradiccións, hai un montón de homes e mulleres que é capaz de sobrelevar, digamos, a adversidade e ser fieles aos seus propios principios, non? Esa tamén é outra ensinanza importantísima que sacas de homes e mulleres da aldea, que non tiñan estudios, o único que tiñan era os estudios da vida, a universidade da vida, eran bons maestros de carpintería, facían moi bons barcos, eran persoas que tiñan unha gran capacidade de aprendizaxe, pero obviamente tiñan a escola que podía haber naquela época. Imaginade que eles, algúns deles construíron a escola para os seus fillos ou para os rapaces daquela época. Eles sabían que era moi importante pois a cultura e o ensino, non? E tiñan moi claro que o que tiña que facer en primeiro lugar, en segundo lugar e en terceiro lugar, non? E isto pois é algo que fai que deste libro pois unha memoria, un rescate da memoria que é moi importante e que eu pois lle suxería, ou lle aconsellaría a xente que está nas súas parroquias de que se mergullasen aí, porque podríamos rescatar a moitas historias que son moi interesantes e que darían pois digamos, un colorido moito máis amplio á historia oficial que temos, que é moi interesante, pero que é incompleta, claramente. E que é injusta na medida en que hai persoas que fixeron moitas cousas e que arriscaron a súa vida e que están totalmente no anonimato, non? E eu creo que eso, pois, debemos ser un pouco máis conscientes de que realmente temos unha débeda con este tipo de xente, con estes heróis anónimos que hai moito no país, e que con un libro destas características pois podemos poñelos en valor e darlle digamos, un protagonista moito máis cercano ao que é unha persoa pois da aldea, ou que non ten un gran cargo, nin moitos estudos, ou que non é moi importante do punto de vista social, pero que sí, todo o mundo pode facer cousas moi importantes, simplemente se ten, digamos, a dignidade suficiente como para levar adiante pois aquilo no que cree, non? E isto é esencialmente pois este libriño, non? E logo remata, fai unha xeira que se inicia no século XVI con episodios puntuales, pero significativos, digamos, de homes e mulleres que realmente pois son conscientes dos problemas do seu tempo e que queren superalos, e rematamos pois con o que son as memorias
propiamente ditas da infancia, non, de episodios singulares, intentando retratar máis que unha cuestión intimista, non, que non me interesa a mí como escritor demasiado eso, o que sí me interesaba era retratar, digamos, episodios e personaxes que están na aldea e o seu pensamento para conformar cal era a Galicia do rural, non? Como era a Galicia do rural, como pensaba, como vivía, como estaba insertada pois, nunha sociedade moito máis amplia e moitas veces opostas totalmente pois, ao rural, como está hoxe, non? O rural está pois, bastante mal, como todos sabedes, eu estivo agora na zona de Ourense, na zona sur de Ourense, na zona de Verín, e o que aquilo pois, está se convertindo nun baldío, non? Falabas outro día da España vaciada, non? Bueno, pois falamos da Galicia vaciada porque está totalmente a monte, non? Hai xestais, así arde todo, aí queimase todo, non? É dicir, é un abandono terrible. E retratar esas épocas é unha época onde todo o contrario, a España era a Galicia habitada, estaba habitada totalmente en todos os recursos, non? E isto que hoxe se considera un problema enorme, porque efectivamente antes se falaba cantas entidades ten o noso país, pois nós temos o 50% de todas as entidades e núcleos que hai en todo o Estado, non? É dicir, que non estamos, é un terreo extendido, é dicir, que o hábitat está extendido en toda a xeografía do país, nós habitamos todo o país, non? E é unha capacidade enorme que configura pois, a idiosincrasia dos galegos, non? Son persoas autónomas e que están moi a gusto co seu propio país, porque cada un ten o seu sitio, busca o seu sitio xeográfico e aí vive e é capaz de procrear e de avanzar, non? E iso está cambiando, é dicir, esa Galiza que eu, claro, vexo podese ver como algo bucólico, que non é, digamos, exagerando un pouco literariamente a cousa, esa Galiza do 18, non? Que eu a vexo moi armónica, con grandes desigualdades, evidentemente, pero hai que verlas tamén no seu ámbito histórico, non ten nada que ver con esta nosa Galiza, é dicir, nós sufrimos unha transformación traumática, non? No 19, onde a emigración rachou por completo totalmente esa sociedade idílica do 18, e agora estamos sufrindo as consecuencias desa ruptura traumática do 18 ocorrida durante o 19, precisamente na época dos gobernos liberais, pero que subsistindo con un subsistema de tipo feudal aínda, por suposto, por parte da Iglesia e por parte incluso de outro tipo de elementos da nobleza, que nos foi levando a este país onde hai unhas enormes contradicións e onde hai unha loita continuamente entre o que é a identidade do país, con ese tipo de estrutura xeográfica e con ese tipo de hábitat, e o que é, digamos, o país que se quere construir a través do capitalismo, o desenvolvemento capitalista, que é este tipo de país que contén unha parte da riqueza dese país do século XVIII perfectamente integrado na súa terra, coas contradicións enormes do desenvolvemento capitalista irracional que está creando enormes taras e enormes problemas en todo o país. Está sin resolver e, evidentemente, unha das cuestións que está pendente é que, digamos, os responsables políticos, non, que teñen a responsabilidade de gobernar este país poidan responder a ese grave problema que ten Galicia, froito precisamente desa ruptura con ese país multicolor e autosustentable que era capaz de sobrevivir organizándose sobre o territorio dunha forma moi inteligente. Evidentemente, hoxe, ese proxecto está totalmente en crise, non? Debido a que o modelo que existe hoxe pois é un modelo que está en contra totalmente desa forma de vida, non? E esta é, digamos, a gran contradición na que se está hoxe desenvolvendo o país, debatindo o país, e que require dun amplio consenso social e político, non, para poder sair deste atraso. Isto é algo que eu lle traslado, non, a todas as organizacións políticas, especialmente na que eu milito e a todas as demais, que é necesario un gran consenso social, obviamente con ideas claras, para sacar este país do estado de abatimento en que se encontra, que non é solamente o noso país, por desgracia vemos que está o planeta tamén nun estado absolutamente caótico, é dicir, dunha evolución política moi grande, pero a cuestión importante é que nunca se debe perder a esperanza, non? Porque incluso en situacións moito máis complicadas se pode sobrevivir e se pode avanzar. Eu creo que esa é un pouco a mensaxe que lle quero
que traslada un pouco a través destas memorias da Brétema, é así un libro moi persoal, pero ao mesmo tempo creo que unha testemunha para o futuro. Nada máis, moitas gracias. Agora, se vos parece, facemos unha quenda de intervención, facemos compartir algunha reflexión, preguntar algo. Eu, por romper un pouco xeo, facer unha reflexión que é o libro que se acha moitas veces en falla en comarcas. Eu gustame moito Galiza, viaxo por todos lados e procuro sempre informarme, e sempre hai algún monumento que carece de... Digo monumento porque son realmente monumentos os que a riqueza enorme que temos, falabas ti agora da dispersión demográfica e o descoñecemento que existe do país. Sorprende chegar a calquera aldea e de repente atopar un pazo ou unha construcción impresionante e ignorar a que se debía, que aquela comarca era rica, que foi próspera, pois ven a través do viñedo, e hai miles de elementos, non? E é o libro que moitas veces achas en falla de atopar as referencias bibliográficas neste caso, porque é moi completo, e é o libro que se desexaría para toda a comarca, non? Un libro, como dicías, que animabas a que cada un rescate das súas parroquias tamén a dificultade que supón e a dedicación, como dicía Solla, porque aquí detrás disto hai moito traballo, moitas reticencias a librar, non? Que é curioso cando os focos de, cando menos, que detentan, como o arquiveiro de Santiago, que detenta a posibilidade de librar información non o desexa, non? E entón, bueno, pois, o recoñecemento tamén que merecente o propio libro. Sí, aí detrás, ao medio dun libriño como este, que son 200 poucas páxinas, non? Con moita fotografía e tal, pois, evidentemente, hai moitas horas de investigación, porque a min unha das cousas que sempre boto en falta en algúns libros anteriores que se tenían escritos sobre a comarca e outros que se escriben tamén así en general, é que moitos dos autores non documentan as fontes, que xa é un problema grave encontrar eso. Entonces, moitas veces se fan afirmacións que non están sustentados en ningún dato objetivo, simplemente é unha creencia, por exemplo, cobres ven das cobras ou ven do cobre. Vou investigar a ver se iso pode ser certo, é difícil, moi complicado. Entón, ves que hai outras explicacións alternativas que se poñen no libro como máis racionais e moito máis consecuentes e que teñen unha justificación histórica. Este tipo de cuestións sorprendeu-me moitísimo sobre que Xerardo Álvarez Limeses, que é un historiador da época da República, fixo un aserto sobre restos dun castelo que existe en Cobres, que é o Castelo das Uveiras, que ubica, aparte vese os Castelos das Uveiras en internet e de repente salenche a tira de entradas, e ubica ese castelo na batalla de Rande. Eu que son dali, claro que está o castelo na fin, a poucos metros do castelo, o castelo está separado totalmente. Na batalla de Rande, que investiguei por motivo da outra novela, da novela Rode Esmeralda, que é un pouco un relato situado a principios do século XVIII en plena batalla de Rande, onde investiguei a batalla, e a batalla, como a describo aí, é bastante acorde ás fontes históricas de que se dispone. Non aparece o Castelo das Uveiras por ningún lado, aparece o baluarte do Corbeiro das Vestas, que é o que está no Estreito de Rande, nunha parte do Morrazo, na parte de Cobres, e o outro que está na frente. Aí os franceses puxeron uns cuantos cañóns que non debían ser moi bons porque non fundiron prácticamente a ningún barco inglés. É aí onde se produciu o gran follón no Estreito, e logo o resto do bombardeo da flota, que prácticamente botaron ao fondo os propios españois e franceses, e nada máis. Entón, onde saca Álvarez Limeses este dato? Ele non documenta na súa enciclopedia, e despois de investigalo, digo, isto, para alguén que non vive ali, pero que lle parece que está cerca, pois igual fai un aserto gratuito, é dicir, bueno, pois pareceme que... E non fala para nada dos baluartes do Estreito, que é o lóxico, e que además están documentados. Entón, pareceme cousas tremendas que diste, como pode ser isto posible? E iso dá lugar a que despois na web do Concello
pois aparezca ese dato, non? Que para mí non ten ningún tipo de validez documental, ou que aparezca pois, que a casa reitoral, que agora está pois, para turismo rural, pois outro que foi, digamos, na década dos 70 foi secretario municipal, fixo outro libro que é Vilaboa do Morrazo, bueno, que ten o seu mérito porque fixo unha investigación, ou polo menos recolleu moitas cousas, máis que investigación foi recoller, non? Cousas e historias que lle contaban, etc., etc., non? Que ten moito mérito e que, desde logo, pois, evidentemente, pois, fixo un traballo que é merecedor de reconhecimento. Pero tamén fai asertos que non teñen ningún tipo de justificación, como dicindo, pois, que a casa parece que foi dun gran señor que lle accedeu logo a iglesia. E logo, depois, foi o que me fixo a mí ir ao arquivo de San Martiño Pinario e da catedral, non? E ter que recurrir finalmente ao arcebispo, porque realmente os foros topei un documento, pero en última casualidad, porque si te deixaran investigar como é debido, tuveran todo moi ben organizado ali, que o teñen bastante ben, pero non o suficiente, penso eu, non? Pois poderíase conseguir moito máis datos, terías moita máis claridade. Aquilo foi unha casa reitoral desde o principio, non había ningún gran señor que cedese esa casa, non? Quero decir que moitas veces se fan afirmacións que hai que documentar antes de decirlas. E aínda así, moitas veces dis cousas, aínda están documentadas, e iso non quere decir que mañá non veña outro investigador e tope algo aí máis e te unha explicación moito máis completa ou moito máis racional. Pero polo menos sí que poñer as fontes onde ti localizaches ese dato é importante, porque o outro que ven detrás lle facilitas moitísimo a investigación e mellora porque o que ven detrás pode, a partir deso, ampliar moito máis a investigación, que eu creo que se poderá facer perfectamente no caso de Cobres e en outros múltiplos lugares, non? Por tanto, sí, efectivamente, hai anos, pero, bueno, tampouco este é un libro que leve moito tempo, eu isto fixo con outros libros e con outros traballos que combino, pero que efectivamente require visitar o Museo Histórico, o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, o da Diputación Provincial, o Arquivo Diocesano, o Arquivo Militar, etc., buscar, necesitas, evidentemente, moverte e dedicarlle tempo, non? E iso, pois, bueno, a mí como me gusta, pois non me causa ningún tipo de problema, pero é necesario, obviamente, pois, dedicarlle un pouco de tempo, non demasiado, e creo que se poden facer moitísimas cousas, e calquer persoa, pois, que teña o bacharelato incluso, pode perfectamente, sin meterse en moitas profundidades e consultando sempre con xente con formación, pode rescatar do esquecemento pois moitísimas cousas que hai no país hoxe que non se coñecen, non? Pois que cae no Castelo das Oveiras, pois non o sabemos, pero no Castelo das Oveiras probablemente alguén fala de que pudo estar involucrado nas guerras invaldiñas. Claro, outro aserto, porque como non se topou nada absolutamente que fose recente, desde logo moito menos no tema de Rande, porque é unha cousa moito máis, digamos, documentada. Os ingleses teñen moi documentada esa batalla, os franceses tamén, aquí, digamos, menos, pero hai moitísima documentación, non se fala para nada disso. Pero, quero decir que no 18 aparece o propietario xa un señor que era un tío privado, unha persona, un paisano, un antigo inválido de alguna das guerras do 18, era propietario dese predio, onde estaban os restos dese castelo. En definitiva, que hai moitísimas cousas, por certo, un castelo que está, restos que están ali, que están nunha propiedade privada, pero iso non ten nada que ver, que está sin catalogar pola Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta, que é unha cousa increíble, polo menos, aínda que este nunha propiedade privada, que hai como todos, como a maioría digamos, deste tipo de monumentos, pois o normal é que se catalogase, que se interesase en un estudio arqueolóxico e documental, pois, obviamente, a Xunta ten moita máis capacidade de financiación para facer un traballo deste tipo, non? É outra das eiras, é dicir, que os responsables políticos que realmente deben velar pola memoria histórica do país e por recuperar a cultura do país, pois, realmente, non lle dedican prácticamente tempo a ese tipo de cousas, e, mentras tanto, pois, as cousas van deteriorando, se van esquecendo, se van perdendo documentos, etc. Entón, eu creo que, efectivamente, hai unha débeda enorme con os nosos devanceiros, coa historia do noso país, é que, en primeiro lugar, compételle aos dirixentes, aos responsables políticos, facer fronte a esa débeda e facer fronte incluso ao mandato que teóricamente dá o Estatuto de Autonomía de Galicia, que di que tens que defender a cultura do país, etc. E iso, desgraciadamente, non se está facendo como é debido. Unha cosa, sobre o topónimo Cobres, vexo que tratas aí, non é o libro non o lin,
Vexo que falas de varias posibilidades de orixe, non? Non sei se contemplas unha que eu vi nun libro de Delmiro Bascuas, un señor que xa morreu e que debía ser profesor de grego, de latín, e a teoría era que se relaciona cos cóporos ou cáporos, un pobo pre-latino, non? De Galicia. Si, cos grobios. Non, cos cáporos. Cos cáporos, este é a primeira noticia que ten. Cóporos ou cáporos, sí. Pois este, o que había un investigador, bueno, eu fixen aí algunhas mencións a José Luis Pensado, que era un, dedicou a este tipo de cuestión, a toponimia, fago aí algunha digresión sobre ese aspecto, desde o seu punto de vista, como el, unha obra baixo unha obra de Sarmiento, que reunía unha obra hipotética unha serie de xente, de segadores que viñan a Castela cando ele estaba a Madrid, pois el montou Pensado, tamén desenvolveu esa cuestión e fixou algúns posibles significados dese topónimo. Pero hai un investigador, un abogado vigués, que nun libro sobre a xeografía da ría de Vigo, do siglo XIX, igual que Taboada Leal e esta xente, pois falaba non dos cáporos, sino falaba dos grobios, un pobo tamén, digamos, hai 2000 anos, de tipo fenicio, cartaxinés, incluso ligado aos troianos, a Troia, estos que escaparon da guerra de Troia. Falaba de que os grobios que estaban situados entre o Douro e a zona e a ría de Vigo, que moitos que podría ser, digamos, a origen dese topónimo do Grove, Cobres e outros topónimos desta índole. Pero este outro que me falas non mira que outro compañeiro de César Varela, que tamén se dedica un pouco á cuestión de toponimia, pois suxeriu outros máis. Bueno, que podes poñer aquí, empezar a falar sobre derivacións latinas, non sei que tal. O Pensado fala de 6 posibles derivacións, desde que Corbes pode ser de Corbes, de que forma unha curva a zona da Ensenada, de que pode ter esa razón, con ali tamén hai unha palabra, un topónimo que é Corbeiro, que el diría que non veñen dos corvos, sino que viña de curvo, e cousas dese tipo, que é unha mera especulación. Esta outra deste outro escritor vigués, pois parece máis sustentada e vai na línea que te decías, pero aplicándolle a outro pobo, é dicir, a outro xentilicio, non era ese. Cal é a realidade? Difícil. Ali había a idea que era se Cobres viña de cobra, de culebra, bastante unha cousa moi collida polos pelos, ou de cobre, do metal. Galicia precisamente non é unha zona na parte esta importante do punto de vista de xacementos cupríferos, máis ben hacia o interior, hacia León e hacia o sur da península. Por lo tanto, tamén eso non lle vexo moita explicación. Ali houbera, no 1905, unha explotación dunha suposta mina de cobre que durou un telediario. É dicir, que apareceu e desapareceu como parte de... O que si había, por exemplo, son venas de tipo ferroso, de ferro, pinas de ferro, que había incluso unha concesión. Pero, probablemente, o tema de que falasen de que eso viña de cobre é que, o mellor, esa historia da mina, desa concesión tan recente, pois a principios do século XX, que iso trascendese e que alguén despois empezase a lucubrar de que viña dai, do cobre. Pero as primeiras documentacións da palabra teñen que ser moito máis antigas, non? Claro, ten que ser moito máis antigo, por iso que non hai, o que hai son meras especulacións sobre que puideran ser, porque este falaba incluso sobre, digamos, a orixe de algunhas vilas da zona de Vigo, incluso de Bayona, Lambriaca, utilizaba determinado tipo de topónimos antiguos, obviamente pre-romanos, que puderan estar na base, digamos, de algúns dos topónimos que había na ría, entón puña Cobres e algúns máis, non? Pero, claro, era unha mera especulación, porque non hai ningún outro tipo de sustentación, máis que un análise de tipo filolóxico, que pode ter unha certa lógica, pero, claro, non hai máis. Por lo menos, eu tampouco me dediquei a investigar isto máis en profundidade. Collín o de Pensado, que me parece que era a obra de
de Sarmiento, que fala máis, incluso sitúa un tal Martiño de Cobres na súa obra literaria, que despois pensado elabora e desenvolve, non? Pero non teño coñecimento dese outro máis, pois tampouco teño coñecimento dele. Solamente o que fixa foi recoller, non? É dicir, bueno, vou a dar algunhas alternativas das que algúns estudiosos falan, pero poñendo cal é a fonte que elabora esa especulación, ou ese estudio, ou esa hipótese, pero sin máis cousas, porque realmente, claro, hai moitos destos topónimos perdense na noite dos tempos, é moi difícil, se non hai outro elemento máis que axude a establecer aí o resultado final. Sí, e despois sobre o topónimo Santo Adrán de Cobres, eu pensaba que o topónimo oficial era Santo Adrián, bueno, non tiña claro que debería ser Santo Adrián de Cobres, non? Sí. Pero acabo de ver na toponimia no nomenclator galego que o nome oficial é Santo Adrán de Cobres, a parroquia, Santo Adrán de Cobres. Sí, bueno, Adrán, sí, o Adrán. Por exemplo, a rotulación en xeral con San Adrián de Cobres. San Adrián, sí. Está mal posta. Sí, está mal, porque pasa que, bueno, aí no nomenclator eso non sei se é máis recente, porque ali a parroquia, dentro da parroquia que sería San Adrián, a secas, tal como se coñece oficialmente, incluso na iglesia, coñe San Adrián de los Cobres, incluso o nome oficial é Santo Adrán de Cobres. Sí, este último, pero quero decir que, por exemplo, na documentación da iglesia do século XVIII, sempre lle chaman San Adrián de los Cobres. Os Cobres é sempre en plural, é desa maneira, non de Cobres, sino dos Cobres. E logo, en alguna documentación eclesiástica que encontrei na Catedral de Santiago, aparece Santo Adrán e Santo Adrao. O sea, aparecen esas dúas variantes. E logo aí nos, a aldea onde está o iglesario, onde está a iglesia, chamámoslle Santo Ardán. E hai un Ardán na zona de Bueu, que é limítrofe con San Adrián na outra ría. É dicir, o rollo é cal é o topónimo en realidade, cal é o topónimo original. Pois nós chamámoslle Santo Ardán, o topónimo oficial da aldea, desta aldea do iglesario, é Santradán. Santradán. Ali nós non decimos Santradán, nunca dixemos, aparte que é moi difícil de pronunciar. Sí, pero Santradán demostra que o nome verdadeiro é Santo Adrán ou algo así. A forma ten que ser con santo, non con san. Igual que santo, cal é outro que hai, santo que comeza por vogal, que tamén é santo, non é san. É dicir, en galego normativo, a forma plena santo é diante de vogal. Santo Estevo, Santo Antonio, etc. Sí, correcto. E o que pasa que a igrexa, claro, si, a igrexa, bueno, xa digo que aí hai topei variacións toponímicas dese tipo e logo nos aí chamamos de Santardán. Eso é como lle chamamos sempre, digamos, ao barrio, a aldea. Sorpréndeme porque o teu primo creo que falaba de Santradán, que, bueno, é o nome oficial. Sí, bueno, eso é oficial, sí, que máis a miña sobriña tamén di Santradán. É dicir, o curioso é que nós nunca falamos desa maneira. Pero, bueno, isto como é un país moi democrático, pues cada un fala o que dá. Temos ali outra palabra. Mira, podes repetir, por favor, o nome do castelo ese que está sin catalogar? Beiras. Vale. Me chama a atención que estés sin catalogar porque, mira... Eu fixen a xestión directamente coa Dirección Xeral de Patrimonio. E dixeronme, non, pois non está catalogado, a non ser que... Bueno, isto estou falado de hai un ano, ou ano e pico, cando estuve facendo esa consulta. Non sei se posteriormente o fixeron, pero non teño noticia. Non, se eu creo, eu teño un monte e según patrimonio teño algo ali no monte e eu recorrigo o monte inteiro e che xuro que ali non vi nada, nin cruceiro, nin iglesia, nin nada, o sea, nada. Entón, aquí que hai uns restos e que estén sin catalogar me parece alucinante. Si, máis é coñecido porque xa houve alguna trifulca, de feito, parece que eu levo xa moitos anos que non estou na zona da parroquia, non vivino. Pero chegaranme noticias de que fora algúns arqueólogos, non sei si a través da Diputación ou que entidade, que institución ou administración os mandou ali ou se foi de motu propio, e que a propietaria que os botou con caixas destempladas. Claro, non sei, supoño que iso soname máis ben digamos, a unha inclusión de algúns arqueólogos a título individual, porque se houbera un procedimento legal, obviamente esa catalogación non se pode negar ao propietario a esa catalogación, porque non significa nada máis que catalogalo
pois, e logo se incluso quere darlle unha declaración específica de interés cultural ou calquera cousa, pois ainda con moita máis razón, teria que cumplir unha serie de requisitos, non? Pero non, o certo é que, xa digo, o ano pasado fixen esta consulta, estaba sin catalogar, non estaba catalogado. É dicir, que non sabemos exactamente, porque se fixeran un estudio arqueolóxico podría determinar pola súa estrutura, morfoloxía, pois a que época pertenece, por lo menos dice, bueno, pois é desta época, logo despois poderse especular sobre outras cousas, pero é que non se fixo ni siquiera iso, ou polo menos eu non teño noticia, e desde logo oficialmente non hai nada a ese respecto. Ajá. Mira, como se chama a parroquia e o municipio? O municipio é Vilaboa, Gracias. a parroquia é Santo Adrián, de acordo coa... Santo Adrán. Santo Adrán, bueno, pois esa tamén é outra novidade. Eu chamo Santo Adrán na miña A mí novela, tamén pero... foi unha novidade, eu pensei Sí. que era Santo Adrián. Sí, porque ali logo poñeron desa maneira. Entón, bueno, con todas estas variantes, pois eso, ¿no? Santo Adrán. Pois o castelo que está en fronte, vamos, en Rande, ese está no excavando agora. Sí, ahora está, porque ali meteron casi un pilar encima Sí, sí, sí. aquí nos cadallos por E completo. Ese o hoxe no tren. arqueólogo que traballa en Redondela, como se chama, non recordo agora o nome, bueno, sabe de sobra que existe ese castelo, ¿no? Bueno, o castelo da banda do... Si, un baluarte, máis que un castelo é un baluarte Bueno, que se, sí, menor, porque era para a defensa do estreito, estaba artillado, tiña algo de artillería, pero bueno, xa digo que foi destruído, e realmente, pues, durante a batalla de Rande, os ingleses e os holandeses fixeron aquilo feito papilla, ¿no? A artillería que tiñan os baluartes non debía ser moi potente, ainda que os franceses cederon parte da súa artillería dos barcos para colocala no estreito e evitar que puderan pasar a Ensenada, pois evidentemente non fixo, non. O único que fixo foi incendiar o barco Torbeio, que o barco insignia inglés, incendiou, no, porque todo un cañón caeu no Santa Bárbara e explotou, pero non se fala que fora a pique, é o único incidente que tuveron os ingleses, máis 800 mortos, cando foi na batalla, 2000 milicianos galegos mortos e 800 ingleses, no? Anglo-ingleses. E os datos que hai é que a carnicería máis forte produciuse en terra nas batallas entre as milicias na zona de Redondela, fundamentalmente. Logo fixeron moitísimo saqueo sistemático, bueno, o saqueo sistemático dos ingleses, o famoso dito que hai na ría, bueno, e iso que eu tamén indigo, que traballa pro inglés, no? Traballa pro inglés ven das racias enormes e da rapiña inglesa sistemática, pois durante o século de Drake hasta moi largo o século XVIII, no? Os yanquis. Hai outra teoría, pero non a recordo, pero está por exemplo, no libro de como cada quen fala como a quen é, que o discurso de ingreso na Academia Galega de Ferro Ruibal, aí fala da teoría sobre esa... Creo que non é a mesma, pero non recordo como é. Pois eu estou convencido desa, porque ademais está moi digamos, non sei cal é a teoría de Ruibal, non a coñezo, non? Pero este dito creo que está moi en consonancia coas racias dos ingleses na ría, non? É máis que dos ingleses, por suposto, porque é a máis recente, tamén, por suposto, dos bereberes e dos turcos que masacraron, pois, a zona de Cangas, foi destruída no século XVIII, non? Pero os ingleses, digamos que foi unha cousa sistemática e, bueno, todos os autores falan pois da desgracia que era para a xente do rural, que lle viñan estes tipos e queimaban pois todo cando topaban, collían galiñas, porcos e deixaban todo destruído, non? Entón, o de traballar para o inglés ten unha certa lógica en este caso, creo que pode ser, non sei, a teoría de Ruibal. Pero tamén é curioso que en Cangas digan traballar para a torre e traballar para Aldán tamén. Para Aldán, bueno, porque Aldán é onde estaba o señor. Claro. Ali estaba o señor, que hai un Aldán tamén que conto eu aquí, que tamén logo estuvo en Cobres, outra familia, un descendente, que se uniu cos Castro e cos Carlos de Pontevedra. E tamén, efectivamente, ali había un señorío moi importante, non é de extrañar que dixeran eso tamén. Pero o tema de traballar por inglés é algo moi extendido no fondo da ría, é algo que eu escoitei moitos meus avós, os meus bisavós, os meus pais e os veciños, non? É dicir, cando ti faz algo que logo despois ao final acaban nada, pois é traballar por inglés. Nos traballan moito por inglés. E logo reivindicamos o sábado inglés. Sí. O
Vos acordades cando éramos pequenos que se traballaba os sábados e decía, reivindicamos o sábado inglés. O sábado inglés. Sí. Mira, unha pregunta. Cando falas das gracias que facían os ingleses, eu oí contar, non sei se é verdad, que os ingleses o facían o seguinte, por exemplo, traían unha cruz moi grande con Cristo ou un outro santo calquera, o tiraban ao mar, o miraban os vigueses ou algo así, e iban todos a coller ese santo, e mentras os ingleses viñan á terra e roubaban todo. Era así, máis ou menos. Pois, home, non sei. O que si eran era iconoclastas, non? É dicir, efectivamente non lle gustaban as imaxes, queimábanas, porque, bueno, eles tiñan outra religión, era contra a religión romana, e, por tanto, todo que fixera facer o máximo dano posible, e que eran iconoclastas, si é certo. Que fixeran algunhas tácticas pois, para engañar a xente, todo eso, pois, probablemente, non digo que non, pero eu non estudei especificamente ese tipo de cuestións, non? Eu tampouco son historiador, quero dicir que eu son enxeñeiro, meto máis historiador cando non debería, somente que me vai a denunciar por aí por intrusismo profesional. Pero bueno, creo que se pode investigar con sentido común, sin necesidade de ser historiador, porque, curiosamente, amigos meus que son historiadores, ou que son profesores de historia, que é outra cosa distinta, pois digo, oye, este traballo debía lo facer ti, non? E dixen, non, fai, non ti que che gusta máis. Desde logo, desde a Facultade de Historia de Compostela, Bueno, hai xente moi boa. sí, a maioría son dinosaurios. Hai xente moi boa, o que pasa é que, bueno, como todas as cousas, non? Hai moita xente que o fai por cuestión de afección, o que lle gusta, e se faz sistemáticamente ben as cousas, se citas as fontes, se faz algunha hipótese sobre a túa hipótese que faz, que obviamente eres ti o responsable desa hipótese, pois iso axuda a que algún outro profesional da historia, que sea arqueólogo ou que teña outros coñecementos máis profundos, porque obviamente hai que respetar as profesións, porque para iso, unha persoa que fai unha carreira nunha determinada especialidade ten que ter competencias, non, para poder facer ese tipo de cuestións, e, por lo tanto, a mí o que me sorprende é que algúns historiadores, incluso de releve, pois se teñen lapsus importantes, non, e que non sabes a que pode ser debido a eso, non sei, cal é o de Álvaro Limeses, que é unha persoa con bastante prestixio, non, pois que me sorprendeu, e que non hai forma de investigar de onde sacou esa información, probablemente a ten ou terá a súa justificación, pero logo que me parece bastante gratuita, non, porque non aparece en outra documentación, e iso sí que pulín bastante de documentación inglesa e francesa, e non aparece absolutamente ninguna referencia, e entón, se el sabe que foi así, pois me sería vou citar a ver cal é a fonte e o dato, non? Pois sería unha cuestión importante, pero non parece que acusa a ver. En definitiva, é bo investigar, pero con responsabilidade, non? Porque tamén hai moita xente, hoxe, na investigación, ali na zona de Berín, que hai moita xente que se dedica tamén a investigar, agora entrou unha especie de neura sobre os lagares, non? Romanos, non? Entonces agora todo o mundo se dedica a descubrir lagares. Oi, descubrir non sei cantos lagares hai. Dixe, bueno, pois, entón hai unha compañeira que Nieves Amado, unha arqueóloga de renome en Galicia, que me dio, non sei se sería mellor que estes rapaces se quedasen na casa, non? Porque realmente o que fan é poñerse a investigar, entre aspas, a desenterrar cousas que non dominan, que o mellor sería, oye, mira, topei alá algo, un vestixio, oye, que vaya un profesional a mirar, porque aí sí que podes escarallar totalmente todo, e o que ven detrás xa non é capaz de saber que realmente o que había ali, porque escarallaches totalmente o entorno, non? Entón, ahora, salvo a arqueoloxía, que eu creo que é unha cuestión moi delicada, si mergullarse, digamos, nas bibliotecas e intentar sacar cousas e decir as cousas como son, ou como ti as pensas, coas hipóteses, e poñer datos, eu creo que iso que sí que é moi interesante e que está ao alcance de máis xente, non? De xente como a min, que non ten coñecementos específicos de historia, non fixen a carreira de historia, pero sí que ao mellor podes, digamos, con un método, con unha certa metodoloxía científica, podes, digamos, aportar información, citar fontes e aportar alguna hipótese, que non é correcta, pero non lle fai mal a ninguén. Outro pode desmentir a hipótese con outros datos que teña a posteriori, por lo tanto, mellorar e seguir avanzando, digamos, na investigación histórica. Por lo tanto, eu creo que hai moitas cousas que se poden facer, non lle encargamos aos rapaces de bachillerato que fagan un traballo sobre isto, oi, son rapaces de bachillerato, e hai algúns traballos moi interesantes de rapaces de bachillerato. Por que? Porque teñen metodoloxía, porque pensan, reflexionan,
e non estropean nada, simplemente aportan, digamos, as súas ideas con unha metodoloxía que tú lle explicas como ten que facer para investigar, non? Entón, eu creo que sí que se poden facer moitas cousas, pero tamén é certo que outras é mellor non facelas como diríades, non? É mellor que se quede na casa, porque se o que vai a facer é como a galiña, o que arraga co pico, escarallo coas patas, pois entonces non é positivo. Bueno, que non sei se hai máis, vai? Ben, unha intervención máis, se non damos por fechado o acto, agradecendo unha vez máis a Cartabón, agradecervos a vos a vosa presenza e, por suposto, agradecerlle a Albert a súa visita e a súa presentación. Eu moi agradecidos a todos vos. Moitísimas grazas. Yo siempre estoy hablando, pero se aprovecho.